civilización a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo teu azul, no... Era unha vez os exploradores. Sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude e outra latitude, non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Cabeza de vaca. No 1528, 15 anos despois de Ponce de León, outro conquistador, Pánfilo de Narváez, foi o encargado de explorar Florida. O seu asistente e tesoureiro nesta expedición vou ser eu, Cabeza de Vaca. Vedes? Florida xa está preto, gobernador Narváez. Parece que os indios son amigables. Mellor, así andar vos escravos. Non debíamos intentar convertelos ao cristianismo. Hai demasiados cristiáns e poucos escravos. Pero... Cabeza, ti só é o tesoureiro da expedición, que non che esqueza. O que máis nos interesa de todo isto son os cartos, e os escravos están moi cotizados, ou non os sabías? Pero... Terra, babor! Terra! Vemos. Capturádeos. Pero, gobernador, esta xente é amigable. Como fai iso? Quero escravos, entendido? Veña, adiante! Atrapadeos, veña, atrapadeos, que non escapen! Atrapadeo! Está moi forte, seguro que a dar un bo escravo. Non o fagades, ben se ve que é pacífico. Temos que cumprir ordes. Señor, mire o que atopei. Isto pódese comer. Mire, señor, isto é ouro, ouro. Descubre de onde saiu. Fanme falta prisioneiros, non dubidedes en disparar se é necesario. Que saiban quen manda agora. Non ve, señor, antes eran pacíficos e agora están moi agresivos. Son uns salvaxes e cala xa dunha vez. Ben sei o que teño que facer. Quero saber de onde ven este ouro, entendido? Apalas, calusa, apalas.
Sí, xa está. Penso que o entendín. Segundo di, o ouro está detrás deses cumios, no país dos Apalaches, así que en marcha. Non podemos abandonar os barcos, hai que encontrar un porto, e non temos víveres para sair á aventura polo interior do país. Xa encontraremos víveres nas aldeas dos indíxenas, e os barcos seguirán a costa ata que atopen un porto, e xa nos encontraremos ali. Vosotros que dicides? Pois xa que estamos de acordo, saímos mañá ao amencer. Temos un gran xefe, debemos obedecelo. Pois hai uns anos Cortés venceu con xogo limpo o noso gran xefe. Sí, en Zempola, máis ao sur, non é? Sí, e agora parece que o noso gran xefe quere se desquitar. E o outro día saímos, sen porto de destino, sen saber a onde íamos e sen víveres. A maioría de nós ia cara á morte. Pois ti, bótate a auga. Veña, a auga. Quen eu? Non. A auga, dixe. Veña. Hai a ver que construir balsas. Narváez está tolo. Nos marchamos para casa, cabaliño. Adiante, veña. Mirade. Vai! Cuidado, amigos, un animal extraño. Parece un gato grande. Un gato moi grande. Está chivo o millo. Por fin chegamos aos Apalaches. Non era máis ca un poboado cativo cunhas 40 cabanas de palla rodeadas de mato. Os homes non están. Mellor, así a ser máis doado dar co ouro. Aquí non hai ouro. Dicídeme onde está o ouro. Ouro, quero ouro. Mirade. Queren que lles devolvamos as mulleres e os nenos. Dame outra ollo máis en Cuba! Aí ata Cuba! Como dis que se chama ese sitio, Aute? Sí, está a 8 ou 9 días de camiño daqui. Dixeron que está preto do mar. É que é moi rico, ten millo, feixóns, peixe. Que opinades, señores? Todos os días hai feridos e matan algún cabalo. Debemos marchar. E logo habemos quedar sen comida. E marchamos sen saber a onde íamos, en busca do noso destino.
Temos que encontrar víveres ou habemos morrer todos. Xa debíamos estar preto da aldea de Aute, ou iso espero. Aquilo era Aute. Maltratarámolos e eles destruírano todo. Só nos queda morrer. Non só temos que construir embarcacións e dirixirnos cara ao mar. Non temos nada para construir embarcacións. Non temos ferros, nin cordas, nin ferramentas. Eu sei facer unha forxa. Eu son carpinteiro. E eu sei como se fai a cola para unir as táboas. Pois logo, a traballar. Podemos fundir estes estribos. E as armaduras, as bestas e as espadas. As alabardas, a forxa, veña. Aqueles homes non tiñan ferramenta ningunha. Nunca fabricaran un navío. Deixaron claro que tiñan moito enxeño. En menos dun mes construíron 5 embarcacións de vela. Non queda auga. Debemos ter fe no señor, ela nos salvar. Terra, aí diante. Remeiros, avanzade con brío. Temos que encontrar auga, senón habemos morrer. Ti vai por ali, ti por ese lado, e eu vou mirar por aló. Amigos, nin unha pinga de auga e nada que comer. Pero... Señor, bendito sexas, non nos abandonaches. Da moeda dá. Queren levarnos, darnos de comer e despois sacrificarnos aos seus deuses. Eu penso que teñen bons sentimentos, acábannos de salvar a vida. De verdade pensas que son amigables? Ben, primeiro recuperamos forzas e despois xa veremos. Xa levamos un mes aquí. Comemos ben e recuperamos forzas. Nós aínda temos armas e eles non. Podíamos dominar estes salvaxes. Pero, xefe, portáronse ben, serían vos cristiáns. Son uns salvaxes, uns pagáns, serían vos escravos. Ademais, aquí mando eu, así que cala xa e espera as miñas ordes. Isto cabeza, isto tripa. Comer, beber. Millo. Mirade, capturadeos. Correde! Vamos, correde! Xiña, xiña! Achegas unha tempestade. Terra xusto en fronte. Mirade, traennos comida. Aquí traballan as mulleres.
Ás veces tamén os anciáns, levando feixes. Para conseguir esposa, ofrécenlle ao pai un arco e 2 ou 3 frechas. Neste país hai tan pouco alimento que os indios teñen que aguzar moito enxeño para comer. Vale todo. Formigas, ovos de formiga, arañas, vermes, lagartos, píntegas, serpes, víboras e, se non hai outra cousa, madeira ou terra. Sí, madeira ou terra. Nos pantanos tamén hai raíces que saben moi ben, pero para collelas haise que esforzar moito. E ese era un dos nosos traballos. Agora os indios reprochannos que non nos queiramos curar, por iso se negan a alimentarnos. Sí, porque coido que non entenden que non é que non queiramos, senón que non sabemos. Ti que és tan sabio, podías intentar algo. Sí, home, ti fai como quen. Quizáis dea resultado. De todos os xeitos temos que marchar daqui. Se iremos esta noite cando estean dormindo. Só lles imos coller algúns alimentos para sobrevivir. Que é iso? Que paxaro tan raro, non voa. Mirade, parece que se achegan uns homes. Sí, teñen a pel branca, por iso teñen o poder de curar as enfermidades. Non! Aquí o que cura as enfermidades son eu, e non quero competencia. Témolos que matar a todos, pero mentres vou ir ver un paciente. Que? Aínda che doe a barriga? Sí, a dor dura xa 10 días. Vou-te curar. Non ves? Isto vai-te curar. O fume leva a dor. Xa estás mellor. Non, ségueme doendo, Que? pero é unha dor diferente. Vou deixar que descanses. Xa seguirei despois. Non, xa estou moito mellor, de verdade, moitísimo mellor. Vedes, xa está mellor. Non vos fai falta ningún home medicina novo. Eu penso que o podemos intentar, son especialistas internacionais. Estábamos vos esperando. Sodes vos médicos, necesitamos vos. Pero se eu non son médico, non sei nada. Ai, como me dói a cabeza, é horrible, é unha xaqueca. Iso non é nada. Sei ben como curarte. Que horror. Espera, amigo, que o intenten os estranxeiros. Pero non sabemos. A fe pode curar, vou no intentar. Noso Pai que estás no ceo, ten piedade deste pobre pecador, aparta de la dor que o atormenta. Oh, Señor, ten misericordia. Dor desaparece da cabeza deste home. Libera o seu espírito. Ai, vai, que bicho nociento. Xa está, xa pasou. Xa non me dói a cabeza, xa non me dói. Iso é bruxería, non é medicina de verdade. Marcho a exercer a outro lado. Tuna, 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 tuna. Que é iso de tuna? É a felicidade. Nos bebémola, xa o veredes mañá. Tuna, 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 tuna. Non estivo mal. Estará de moda no seu país. Vámolo intentar. Tuna, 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 tuna. Esta xente é moi rara. Mira que bailar nun pé só. Oh! Pero que foi iso? Iso, nada, home, unha das nosas lebres. Lebres? Eu non vin ningunha. É normal, a lebre é o animal máis rápido que existe, por iso non a vemos. Mirade, aí volve. Oh,
E se son tan rápidas que non hai quen as vexa, como pode saber que son elas sen velas? É unha boa pregunta. Algúnha vez sí que o conseguimos. Gustaríache velas? A min gustaríame. Agora veredes. Agora podedela ver, pero apurade. Se os curamos, debíannos pagar con ouro, esmeraldas, pedras preciosas... O señor é quen nos cura. Claváronlle unha frecha no lombo. Extractor. Ai, dóime moito. Penso que é mellor anestesialo. Anestesia total. Pode empezar, doutor. Dame fío para darlle os puntos de sutura. Intervención acabada. Reanimación do paciente. Xa me encontro moito mellor, estou curado. Un pouco máis lonxe hai un gran río e máis aló as montañas. Hai homes brancos como a vós. Xa non podemos máis. Levamos 2 días sen comer. Morremos de sede. Habemos vos axudar. Este gran río divide 2 países. Por ali está o país das vacas e por ali o país do millo. É mellor seguir cara a poñente. Parece que hai outro océano. Pode que encontremos os nosos. Outros españois. Torcín o brazo, non o podo mover. É unha luxación. Tócache a ti, Estebanciño. Haillo que colocar. Ai! Curoume, curoume. Xa levo así varios días e ponme nervioso, Ten un cabalo no pescozo con torcedura do terceiro nervio facial, Estebanciño. O tratamento número 18. Forza 4. Entendido. Xa vou, profesor. Dixenche forza 4, pasácheste un pouco. Agora ten máis dor e haille que aplicar o procedimento 19. Pero faino con coidado, entendido? Media dose. A cabeza e os seus acompañantes fixéronlles falta 6 anos para percorrer o sur dos Estados Unidos de leste a oeste. Case 6.000 kilómetros, sen armas, sen comida, sen roupa. Curar era a súa única arma e aprenderon a utilizala. O problema era que estaban chegando outros españois que traían intencións moi diferentes. Sabemos que vides aquí como amigos do noso povo. Sede benvidos. Podedes quedar moito tempo. Grazas, meus amigos, pero o que pasa é que oímos dicir que uns homes brancos como nós están a uns poucos días de viaxe da vosa aldea e queremos atopalos. Se é así, os meus ambos acompañar, porque eses homes poden ser moi perigosos. Escravos! Xa era hora, capturádeos! Somos homes libres, españois, como a vós. Españois! Na vida vin españois así como a vós. Son Álvar Núñez Cabeza de Vaca, o tesoureiro da expedición emprendida polo gobernador Narváez. Eu son Alonso del Castillo, tenente do rei. Eu son Andrés Dorantes, oficial da Garda Española. Eu son Estebanciño, moro de Marrocos e soldado español. Cabeza, pensábamos que morreras. Pois aquí estamos, grazas á axuda do noso señor e a dos nosos amigos os indios. Pois estes han dar vos escravos. Non, son amigos meus, son homes libres. Era unha broma, dende logo.
Cabeza foi o conquistador máis bondadoso e descubriu os sitios máis agochados desde Florida ata California e México. Tivo como norma coñecer ben os indios e unirse a eles. Bravo! Por fin unha historia de conquistadores que acaba ben. Non vaias pensar, Cabeza, igual cos outros, padeceu a maldición dos conquistadores da que xa vos falei. Foi condenado por apreciar os indios e quedou no cárcere case ata o final dos seus días. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre